Nova Galicia Banco enfróntase a un cuarto ERE que podería afectar a 2.500 dos seus traballadores e traballadoras. A entidade, propiedade do Fondo de Reestructuración Bancaria, o FROB, vese atinxida polos novos requerimentos da Unión Europea para efectivizar a entrega de fondos ás entidades financeiras estatalizadas. Os sindicatos adiaron o día 21 a reunión proposta pola dirección da entidade, co obxectivo de obteren unha xuntanza previa co FROB e coñeceren así as súas intencións reais. Para Clodomiro Montero, secretario nacional da Federación de Banca e Aforro da CIGA, nunha entidade estatalizada, o lógico é que o goberno se sente cos traballadores e traballadoras para falar do emprego e da propia viabilidade da entidade. Pero non falemos do plan de futuro, non queremos sentarnos a falar de despido. As cousas teñen que levar o seu camiño. Aquí se nos dice que esta reestructuración ten como objetivo facernos atractiva para ser vendidos. Lógicamente que queremos falar do futuro, de que a quen vamos a ser vendidos, en que condicións, e que se aborde unha negociación para intentar manter os máximos postos de traballo posible. Non? Por tanto, que lle decimos á empresa que non estamos en disposición de sentarnos hasta o día 21, esperamos que de aquí a lá nos reciba o FROB, non? O Goberno Central, e por outra parte, estes xoves, iremos á Xunta de Galicia a solicitar a reiterar unha solicitude de reunión con Alberto Núñez Feijóo, porque entendemos que dado o impacto económico, social e laboral deste proceso, a Xunta de Galicia debería implicarse e non pode seguir mirando por outro lado. Non? O próximo día 13, as centrais solicitarán á Xunta de Galiza unha xuntanza para requerir a súa implicación no conflito. Lembran que Nova Galicia representa o 10% do PIB galego e o 40% da cota de mercado bancario. O 20 de decembro, convocan a unha Asemblea Xeral de Traballadores e Traballadoras en Compostela.